para que se pudiera como conectar, ¿no? O sea, la ciudad con la periferia, y que no se la comiera al final la ciudad, y que al final del día tuvieras como esa mezcolanza que luego sucede, ¿no? O sea, tal vez en las zonas periféricas del centro de la Ciudad de México sucede eso, ¿no? En el centro como tal no, pero sí en la periferia sí uno puede observar como ese ambiente rural todavía, pero ya con ciertas cosas que tendría la ciudad, y que es como esa combinación, esa mezcla que se hizo. Pero no sé si acá... Bueno, no lugar concreto do Viso, certo que a asociación de veciños intenta moverse moito, intenta establecer unha comunicación co Concello, pedir, solicitar melloras, pero non obteñen moita resposta, certo é que non. De feito, teñen bastantes problemas, pois, por exemplo, coa construcción da Cidade da Cultura e do lago que hai ao carón, pois iso provocou que cando chove moito, que se formen riadas no Viso que non se pode andar por ali. Pois ca recollida do lixo tamén, pois claro, ten menos frecuencia, non está ben sinalizado, teñen bastantes problemas. Non é como se non teñen as mesmas facilidades que se viviran no centro da cidade. Non vexo eu que o goberno local de momento estea respondendo a estas demandas da población. Móvense, a asociación móvense, pero... É que antes me esqueci de facer a pregunta ao final. Si, houve un... Claro, ao final cambio porque se me ocorreu unha cousa que dixo andar antes. Houve un repunte na poboación esta nova por tema da crise, de xente que igual pode vivir ou vivir nas cidades, perdeu o traballo e dixo, iso é o que quero dicir porque onde eu son ao lado de Ribadeo pasou, non? E que ahora tamén está cheo de nenos. Eso, si esa nova xente tuvo algún tipo de... O sea, si volveu a traballar na agricultura ou montou algún tipo de negocio ou de algo que teña que ver e que cree valor engadido na zona, non ten por que ser a agricultura, ou si simplemente, no caso de que repuntara pola crise, ¿no? De si simplemente viven ali e traballan nas fábricas como o señor este que foi ao final. Pois a primeira pregunta, a verdade que non sei responder, non sei... Claro, igual non miraras, pois. Claro, non sei moi ben cal foi a causa de que volveran, por exemplo, neste caso de Rocío, pois o mozo era a nai do mozo era dali, bueno, pois ela foi para ali e sí que se involucrou pois no traballo de campo, ten traballo tamén na cidade, no Gadis de Meixo Frío, pero aparte pois tamén traballa no campo. Entón sí que se dá moito ese perfil de que se traballa no propio Viso, na casa, nas vacas e tal, pero tamén teñen o traballo na cidade ou teñen o traballo pois... Non hai como traballos propios dali, non biche eso. Como traballos propios? Que, por exemplo, o veterinario que ten as vacas, pero o veterinario, que haxa alguén que traballe só ali? Non. Ninguén? Non. Teñen traballos máis ben fora e logo sí que complementan co traballo na casa, eso sí. De feito, eu entendo según as entrevistas que para eles eso forma parte dos beneficios de vivir no Viso, non? Pois a proximidade, os beneficios da cidade e a tranquilidade da aldea, non? Sí. Eu, nada, simplemente quería decir que me gustou moito o proxecto todo, que casualmente hai uns meses pasando polo coche cara a Cidade da Cultura vin vacas e sorprendeu moito, porque non sabía que había vacas. E pareceu entender que era de SAR, que pertenecía a SAR. Sí. E eu toco no grupo de SAR desde hai 10 anos, claro, conozo máis ou menos todo, pero os días de festa que se fan pasar rúas por toda a parroquia, que chegamos a Rois, casi a Estarís e todo, nunca fomos ao Viso.
Entón, cando falan das faltas de servicio e todo eso, pois pareceme chamativo que incluso dentro da mesma parroquia que hasta están un pouco de lado. Agora investigarei porque non imos salir, pero... Sí, teño comentado que antes sí que pasaba o pasarrúas e organizaban festa e era super... Pero aparte, a marcha da parroquia. Sí, pero agora xa non. Bueno, eu teña máis algún comentario, non? Porque agora vendo xa obriga, claro, pero ves outra vez e ocorrense outras cousas, non? Bueno, unha cousa que non dixen antes é que a mí o que me gustou moito tamén do proxecto é que ten moita sensibilidade estética, non? A mí pareceme que eso é moi cautivador do proxecto, non? Cando ves eso que aquí non tiñamos as mellores condicións para reproducir, por exemplo, o son, non? Pero, por exemplo, unha cousa que chama a atención, non? Esta cuestión que ti comentaste, non? Da perda de patrimonio, da perda de patrimonio de todo tipo, patrimonio inmaterial, patrimonio material, identidade, construcións que son propiamente agrarias, non? Que se ven bastantes nos vídeos, memoria de como estaba organizado o territorio antes de que chegaran as infraestructuras, da lógica do territorio e dos seus usos diferenciados no sistema productivo. Todo isto parece moi interesante, non? Parece moi interesante o contraste entre que non haxa, un pouco na línea que dicías ti, ninguna preocupación non só polo desenvolvemento funcional da vida cotiá, senón tampouco pola preservación identitaria e patrimonial. É dicir, non teria máis sentido garantir que a forma de vida e de produción dos espacios periurbanos teña unha viabilidade que recrear esas formas en espacios urbanos. É dicir, estou pensando o sinsentido que ten deixar perder esta agricultura tamén de horta, mentres os poderes públicos fomentan as hortas urbanas, non? Non teño nada en si mesmo contra as hortas urbanas, que creo que teñen valores, digamos, tamén dende o punto de vista social moi importante, non? Dende o punto de vista ambiental, pero é un pouco paradoxo, non? Tes en Santiago moitos espacios urbanos como Sar, como Romaño, como Conxo, como Vite, como a zona do Estorial tamén, non? Tes este mundo periurbano, cunha agricultura periurbana a tempo parcial en moitos sitios e ao mesmo tempo as políticas públicas céntranse en recrear este tipo de agricultura no mundo urbano, non? E outra cosa que tamén me chama a atención é como agora a comunidade xa non funciona desde o punto de vista productivo no centro, é dicir, existiu un sistema de entreaxudas no pasado, agora só se recurre á familia para sementar as patacas e para colleitalas, pero, sin embargo, hai unha pervivencia asistencial da axuda intracomunitaria, non? Eso me pareceu tamén un comentario de como se chama o rapaz, que non me acordo. José Antonio, eso é moi interesante, o sea, esta, bueno, xa me comenté isto Alba Camín, pero está aí moi claramente esa presencia da comunidade. Logo tamén me chama a atención isto de Santiago como el pueblo, isto é universal de todo Santiago, isto pasa os de Conxodín, dicían voy al pueblo, e os de Castrilos en Vigo, ainda din hoxe voy a Vigo. Vamos, hai tempo que a trama urbana vai moito máis aló de Castrilos en Vigo, non? Eu penso que unha cuestión, bueno, que te explicaxe bien, pero que é unha cuestión universal, non? Logo tamén me chamou a atención como hai en estes dous vídeos hai opinións diversas sobre algunhas infraestructuras. É curioso a opinión diferente, como se comentaramos, que teñen sobre a autoestrada. A ver, por exemplo, desde dos puntos de vista, por exemplo, podo entender que Marisol, o tema da autoestrada implica, o sea, en esa opinión que ten, aí hai asumido profundamente unha idea de o que o progreso debe ser e o que é inevitable no progreso, as vías de comunicación, non? Claro, tamén me pregunto se o feito de que ela non sexa originaria dese espazo ten algo que ver con iso. É dicir, porque José Antonio ten moito máis claro
o que significou, a interferencia que significou a autoestrada na organización, digamos, dos espazos que eran claves para o sistema productivo. Entón, aí o que está falando é do monte, e do final do monte, e de como esas terras a monte tamén utilizaban. Pero tamén Nera te sorprende, porque coa autoestrada non o pensa, pero, sin embargo, coa lagoa e coa acceso á cidade da cultura, e logo é a que bota de menos o Souto, o Souto grande, non? Unha cousa, eso que me chamou así, chamou moita atención. Sí, tamén eu penso que ten que ver con que Marisol vive máis abaixo. A casa de José Antonio Montoiro está lindando ca autopista. Bueno, creo que eso ten que ver. Marisol está como un pouco máis alonxada. Sobre José Antonio Montoiro, que gustame moito cando fala na Cidade da Cultura, e di que ten na mente como estaba organizado o monte onde está agora a Cidade da Cultura, que sabe como eran as leiras ali. Eso non sei, chamou moita atención. Pero eso moito tamén aquí de Santiago, porque eso sería ainda a xente que vive agora en Fontiñas, que acabou tendo pisos en Fontiñas porque foi parte, digamos, do trato da urbanización, o sea, a compensación moitas veces foi inmobiliaria, non? Que a xente, por exemplo, a Avenida de Ferrol, pois a xente dali de Conso lembrase perfectamente de onde estaban as leiras na Avenida de Ferrol, por exemplo. E non só xente dali, unha compañera nos outro día que veio por ali, dixome, mira, aí onde está o Galiz de Conso, por aquí pasa un regato. Que ia desembocar no Sar, precisamente. Entón, eso tamén é interesante, non? Como non hai, o sea, como imos facer para preservar a memoria dos espacios que mudaron. Bueno, eso, por exemplo, tamén ves estupendamente pasaste un pouco rápido, non? A proxección das fotografías aéreas, non? De como vai mudando a cidade, a extensión da cidade. Xusto en relación a isto que acabas de dicir, non sei como tes pensado continuar este proxecto, si engadindo novas aldeas galas ou si profundizando nesta ou ambas as dúas opcións, pero me parece interesante tal vez a creación no viso dun, que está tan de moda, non, dos mapas emocionais. E que estou pensando, por exemplo, a miña familia é de Marín e todavía a miña avó se acorda dos nomes, dos montes, dos alcumes das outras familias, non? E creo que sería bonito, pois, guardar iso en algún sitio, facer un documento, ben, sexa a través dun mapa, non? Marcando as leiras de que pertence cada familia, ou sexa a forma que sexa, porque iso é unha cousa que creo que se vai perder. Iso estou facendo na miña parroquia. Sí, pero é moi difícil, porque hai que superpoñer dous mapas, hai vecinos que xa morreron, entonces que a parcelaria cambiou tanto todo, que, claro, apelar a memoria da xente é moi difícil e hai moitas confusións sobre o mapa entre que leira e a que eles teñen na memoria, hai debates e todo, entón é complicado, pero a xunta sí que creo que ten un proxecto de recollida de microtoponimia para ese tipo de cousas. Sí, eu estaba pensando tamén, porque claro, as leiras metemos mellor nun follón tremendo, pero estaba pensando no proxecto este do mapa emocional de San Pedro que fixeron, non, a través de entrevistas, non sei se o coñeces, pois é moi chulo, fixeron hai 3 anos ou así, xa non sei, dende a Asociación de Veciños, se non lembro mal, e entón, a través de entrevistas de xente que levaba toda a vida vivindo en San Pedro, pois se fixeron un roteiro no que ti te podes poñer un audio guía e vas recorrendo o San Pedro de verdade, non este San Pedro novo, xertificado, etc. E non sei se chegaron a facer en papel, non? A facer a especialidade, representada en físico, pero me parece algo que ten, non sei, como a materialidade da memoria, que creo que pode ser moi interesante para un proxecto como este. Sí, totalmente. Sí, non sei, teño moitos camiños polos que podo tirar, penso, ainda non teño ben decidido cal coller, pero o que si teño claro que quero continuar, non? É que
é que, bueno, que yo vexo potencialidades de seguir con él. Entón, pois, bueno, teño que pensar ben. Pero moitas grazas por ele. Eu queria dicir unha cousa, a ver que opinas ti, porque eu non estou moi a favor do que dixese tú antes con respecto da diferencia entre infraestructura. Porque eu creo que cando fala da cidade da cultura e do lago, preséntano como un absurdo total, como algo indesexable. E a autoestrada non o presentan así. Do que se queixa é de por onde está construído e do número de accesos que ten para poder seguir desenvolvendo as súas actividades coas vacas. Quero dicir, tú falache máis tempo con eles, non sei a impresión que che deu, pero a min dame esa impresión, non? E iso tamén, este tema das infraestructuras, cando se fala do mundo rural, é sempre o debate, non? Si te pasas, malo, e se te quedas corto, peor. Porque entón faz a vida imposible ali, non? Si autorregulas en plan paisaxístico, ultraconservacionista, a xente a iso é o que máis se opón, non? Eu creo que considera ben inevitable, non? Inevitable, pero inevitable positivo tamén. Bueno, pareceme diferente, pareceme bastante contrastados os dous testemunhos, non? E, bueno, tamén un pouco mellor o que dicías ti, que onde incide na lógica productiva da súa casa e a outra, non? Claro, eu por eso pregunto máis alá destes fragmentos, por si de conversas que puderas ter, non? Porque, claro, unha autoestrada todo os lle interesa, sobre todo se é gratis, claro, non neste caso. O que pasa que aquí, a mí esa reflexión recordame moito a eso que se chama dos movimentos sociais, que non no meu patio traseiro, non esa, é dicir, que eu non me poño a unha determinada infraestructura se non me afecta directamente, que a xente que participa na movilización o sea, eso tamén pode ser un pouco parecido a eso, non? Que se chama Not in My Backyard, non? Alguén que participa nun movimento social porque pasa a autoestrada, o mellor, se vivira noutro contexto onde non pasa a autoestrada, non se mobilizaba a ese respecto, ou non se moviliza en movimentos que non teñen que ver co que lle afecte directamente, non? O que tú dices, onde ten a casa unha outra persoa, claro. Eso sí. Eu creo que nese caso iso sí que influía. Respecto da... Bueno, perdón, que respecto da opinión que teñen sobre a cidade da cultura, todos coinciden en que non lle ven sentido aquilo. E con respecto a autopista, sí que hai opinións máis diversas. Eu creo que depende de onde vive, do que impacta nelas. Claro, por exemplo, Rocío vive tamén ao lado, xusto ao lado, detrás da súa casa está xa a autopista. Entonces ten unha morea de ruidos e tal, entonces, claro, depende un pouco diso. Logo que teñen moitos problemas para comunicarse cas leiras que están ao outro lado da autopista, entonces, claro, non sei, sí, non estou dicindo nada novo. Claro. Bueno, igual perdón, xa non ves estructura. Sí que é un exercicio que permite problematizar moito estas cuestións, non? Porque, por exemplo, no debate da cidade da cultura, eu non sei se esta perspectiva estaba recollida, porque era un pouco cal é o sentido deste contenedor, poderíase invertir isto no centro de Santiago en actividades culturais, pero non estaba tanto, canto afecta isto a xente que vive ali. Esa parte, eu non sei se estaba sobre a mesa. E aquí ponse de aparece, digamos, daselle voz. O das infraestructuras é como a quen comunica e a quen incomunica. Porque esa parte, cada día estánse expropiando terras para construir gasoductos que nos vai usar ese gas natural. E pasa por medio de terreos de aldeas con xente de 80-90, eso non aparece no debate. Entón, ese xa é por lo menos unha achega dun exercicio que eu agradezo porque ten unha sensibilidade, é unha mirada, é, para min, impecable. E dame moita esperanza, por un lado, polo que aparece aí, de xente nova que ten a vivencia
e a experiencia e quere continuar, e de xente como a ti, tan noviña, e que ten esa mirada. Non sei, pareceme, necesito procesarlo todo, pero pareceme moi esperanzador. Penso tamén en David, por exemplo, David Fontán, que ten formación histórica e de audiovisual, e tamén unha persoa super noviña, e que ten esta mirada realmente preciosa no sentido de toda a gama conceptual. Despois, igual sería interesante, eu penso no contraste entre estas entrevistas de xente nova de 50, de 30, coas entrevistas de xente maior de 90, 80, que ten impresa a memoria do rural da fame, da miseria, dos traballos, da pobreza. Parece que este xa aquí non aparece, porque igual non hai tanto esa memoria ou esa vivencia. Non hai un complexo, hai unha visión positiva. Entón, cousas pasaron por medio e tamén ao mellor é unha cuestión interesante de explorar, non sei. Así que non, moitas gracias. A ti. Moitas gracias. Quería dicir que non sei se, creo que non o dixen antes, pero o nome de Aldea Sala realmente non foi idea miña, foi un veciño do Viso que me dixo que el consideraba que o Viso era unha aldea gala, e a partir de aí pois dixen, bueno, este eu creo que ten que ser a nome. A mí unha cousa que me sorprende moitísimo cando vi por primeira vez é que é unha cousa brillante que na liña que dicía era os problemas que causan as infraestructuras sexan exactamente os mesmos 40 anos despois. É dicir, que se ti colles o que está dicindo José Antonio e colles os testemunhos das persoas que participaron na movilización contra a AP9 e o que estaba dicindo ti aquí é que hai dous problemas que sempre están, que é a cuestión do acceso ás leiras e da obrigatoriedade de investir moitísimo máis tempo nos desplazamentos do que se investiu originalmente. E logo, outra cousa que non sei se ten que ver con este problema das escorrencías, por exemplo, outro problema que ven a concesión da P9 nos anos 70 é que todo o sistema de captación tradicional e de canalización de augas a autoestrada acabou con eso, o sea, por aquí se fai e faise por aquí e punto, e non ten, é dicir, chama moita atención como que estamos falando de cantos anos, estamos falando, sí, de 40 anos despois, o sea, o tipo de problemas son exactamente, o que chama atención é que o que me chama atención é que na construcción da infraestructura non se contemple a solución de un tipo de problemas que se sabe por experiencia que se plantexan reiteradamente, non? Eso é, vamos, para mí é chamativo. Mais? O problema o problema da escorrentía sí que é unha cousa que non se ten para nada en conta, porque é unha cousa que afecta a posteriori, que é difícil de ver como vai ser, e que desde que se construe xa moitas veces ten unha solución moi complicada, non? A nós pásanos que de acabar de construir finalmente os tramos estes por Mondoñedo e tal e todo isto, non sei por que canalizacións, un río que pasaba pola aldea ahora leva moitísima máis auga, moito máis bonito, sí, pero estáse comendo as marxes hasta que chegue as leiras que hai, blum, e se desploma aquelo que, vamos, visto pasarán 10 anos. Bueno, pois, eu creo que merece outro aplauso de clausura, non?